Para facer fronte aos gastos desta ponte, mellor ter a tarxeta man, porque esta é xa a forma de pago máis utilizada mesmo nas pequenas compras do día a día. Por iso, o ano pasado, os comercios españois pagaron máis de 1.160 millóns de euros en comisións. Cada vez que adquirimos un produto, hai unha porcentaxe que vai pro sector financiero e móvese por baixo do 1%. Iso sí, tamén é certo que moitos aínda queren empregar os cartos en efectivo e isto ten que ver un pouco coa idade. Cantos máis cartos, máis usos de billetes e moedas, pero tamén hai quen o fai por pleno convencemento. Os cartiños na man e pro peto. Os galegos usan cada vez máis os medios electrónicos para pagar no canto de billetes e moedas. Con todo, Galicia é das comunidades onde máis se recurre ao efectivo e con convencemento. E así o comprobamos desta vez en Padrón. É un efectivo. Por qué? Porque para mí é máis cómodo que a tarjeta. Eu prefiero cash. Hai que promover o efectivo, porque mira, no banco tamén controlan todo, onde gastas, onde non, saben toda a túa vida. Mais dende hai anos o uso de medios electrónicos como as tarxetas é imparable. 6 de cada 10 galegos xa se emprega de xeito habitual. Uso mal a tarxeta. Non teño que estar pendiente de ir ao caixeiro, de ter en efectivo. Eu te collo a tarjeta, que para tomar un café, pois ca tarjeta. Foi a máis, sobre todo xente nova, que, bueno, que de querer pagarse 22 céntimos con tarjeta, eso é inviable. Por suposto, os medios de pago tamén dependen do lugar onde se faga a compra. Cando veño ao mercado, normalmente sempre pago un efectivo. É raro que use a tarjeta. Agora, cando vou ao supermercado, cando vou ás tiendas, sí que pago sempre con tarjeta. A idade tamén é importante. Canto máis novo, máis probable que use o teléfono móvil como medio de pago. Porque é bastante máis cómodo, teño xa todos os datos metidos no teléfono e simplemente con collelo e darlle un botón xa pagas. Mas en situacións excepcionais como o apagón de hai un ano, os partidarios das moedas teñen as de gañar. Cando marchou a luz, se non tiveras en efectivo, como facías? Eu tranquilo porque eu tiña os cartiños no bolsillo. Obviamente o que tiña efectivo pois saleu mellor parado. Eu, por exemplo, que estuve toda a tarde nun bar, cada que tiña 5 euros e esa feixe, non? E en todo avance tecnolóxico, o sentido común que non falte. Como conforme está ahora, en este momento, todo, me parece a min que non vai haber nin cartos nin tarxeta.